Pensemos por un momento no que significa cruzar a península fuxindo no medio da noite. Sí, baixo unha chuvia incesante. Exacto. E sabendo que os teus perseguidores non só buscan silenciarte, sino que te necesitan vivo. Claro, necesitan extraer o teu ADN. Iso é, o ADN necesario para desbloquear un dos segredos máis escuros xamais gardados polo Vaticano. Esa é precisamente a tensión central que imos explorar hoxe. É unha premisa tremerda. Totalmente. Hoxe facemos unha inmersión profunda nun fragmento fascinante. Estamos a falar dos borradores do capítulo 7 que se titula El camino de las cenizas. Un título moi revelador, por certo. Sí, dende logo. Pertence a este thriller literario que estivemos a desgranar nestas sesións. E a nosa misión hoxe é explorar a fondo a tensión, o misterio e, a gran revelación que agoxa este capítulo. O que fai que este material destaque non é só a acción que ten moita, senón como o autor utiliza elementos históricos reais para expor unha estrategia de poder antiquísima. Refírese a usar a xeografía, non sei? Sí, a xeografía e tamén a arquitectura monumental. Usalas prácticamente como armas contra os que tentan descubrir a verdade. É un texto que propón un debate moi profundo sobre o control da información. A ver, é que ao longo destas páxinas, a fuxida de Javier Falcó e Elena Castro non é un simple traxecto do punto A ao punto B. Para nada. O autor transforma a xeografía nunha ferramenta de opresión absoluta. Claro, cando analizamos a ruta que toman subindo dende Sevilla pola antiga Vía de la Plata nun Peugeot, estamos vendo algo máis que unha simple estrada. É que, históricamente, as calzadas romanas eran as arterías do imperio. Vías deseñadas para movilización militar rápida, claro. Exacto. E para a extracción de recursos. Eran o símbolo físico de como o Estado controlaba o territorio. E o feito de que os protagonistas usen esta mesma vía imperial para fuxir do poder milenario da Hermandad? Engádelle un peso esmagador á narrativa. Si é que a paisaxe e a propia historia convértense nun inimigo activo, como se as pedras se pechasen sobre eles. E iso mesmo lévanos a cuestionar a estrategia da fuxida en sí. É certo, porque cando lín ese traxecto inicial no coche, con eles esgotados e a base de café, a miña primeira pregunta foi: por que cara ao norte? Era o menos lóxico. Claro, por que ir directos a Santiago de Compostela cando a lóxica de calquera evasión sería buscar un porto? Ou cruzar unha fronteira internacional cuanto antes. Exactamente, pero a resposta revélanos a verdadeira magnitude de toda esta conspiración. Todo xira alrededor desa coordenada del molar que Elena descifra. Mentres vai no asento do copiloto, iluminada só pola luz a full do portátil. Iso é. Vale, imos desgranar isto porque é fundamental. A coordenada que descifra non apunta ao altar maior da catedral. Que sería o clixé, non? O destino obvio nunha novela tradicional. Totalmente obvio. Pero non apunta á cripta de los Reyes e crea unha intersección exacta co eixe do Pórtico da Gloria. O detalle crucial aí é o que atopan nos planos antigos da universidade. Sí, ese desfasamento de 3 metros nos muros de carga. 3 metros de pedra sólida. E o máis forte que non figuran en ningunha restauración oficial dende o século XVIII. O fascinante aquí é o brillante que resulta este concepto arquitectónico. É incrible. Cando estudamos os grandes templos e catedrais de Europa, sabemos que non foron construídos en 2 días. Claro, eran proxectos interxeracionais. Pasaban séculos. Exacto. Os mestres de obra morrían, os plans cambiaban, o terreo cedía. As técnicas ían evolucionando sobre a marxa. Iso mesmo. E iso xeraba inevitablemente anomalías. Asimetrías, muros demasiado grosos. Para compensar cargas que non preveran, sí. Ou espazos mortos entre as bóvedas. O que postula o autor aquí é que a Hermandade non construe as súas propias cámaras acoirazadas. Porque eso deixaría un rastro losístico enorme. Claro. Rexistros, materiais, traballadores. En lugar diso, parasitan a arquitectura monumental que xa existe. Agarda un momento, porque se o pensamos ben, iso é exactamente o que fai un pirata informático hoxe en día, non? Un hacker, dis. Sí. O sea, cando un hacker quere infiltrarse nun sistema gobernamental masivo, raramente escribe un código malicioso novo desde cero. Non crea unha porta traseira evidente. Claro, o que fai é buscar vulnerabilidades preexistentes. Busca bugs. Erros do pasado. Exacto. Pequeños erros de programación que quedaron aí esquecidos nunha liña de código moi antiga e que ninguén revisou porque o sistema aparentemente funciona ben. Unha analoxía perfecta.
A Hermandad está facendo hacking arquitectónico. Buscan as cicatrices de pedra nas construccións medievais para meter aí os seus servidores físicos. Esa perspectiva é a ideal para entender o seu modus operandi. Ocultar o excepcional dentro do erro humano garante a seguridade. É magistral. A brillantez psicolóxica desta estrategia está na nosa propia percepción da historia. Pensa que, se hoxe un grupo de arqueólogos atopa un desfasamento de 3 metros, Nun muro do século XII, a comunidade académica asume directamente que é unha imperfección natural da época. Asume unha intencionalidade oculta. É dicir, a organización converte o mundo académico nos seus propios gardas de seguridade. Efectivamente, ninguén busca un segredo onde a ciencia xa diagnosticou un erro técnico. É pura enxeñería social aplicada á arqueoloxía. Quedei abraiada. E funciona perfectamente. Pero, a ver, aquí sorge algo que me fixo parar a lectura de golpe. Que foi? Pois establecemos que usan as catedrais como servidores ocultos para protexer información, ¿no? Sí, esa é a base. Con todo, resulta que o espacio en Santiago, ese famoso archivo de las sombras, non contén o tesouro real. Ah, claro. Eso o índice. Exacto, é simplemente un catálogo. O contido real da conspiración está en Roma. Na cripta de los lamentos del Vaticano. Iso é. E o que contén son as actas dos procesos da Inquisición. Aquí é onde a cousa se pon realmente interesante. Sen dúbida. A Inquisición era unha maquinaria baseada literalmente na destrucción, na purificación pelo lume. Entón, por que conservarían documentos que eles mismos consideraban demasiado perigosos para ser queimados? parece unha contradicción, verdade? Sí, non é contraproducente para unha institución absolutista guardar probas das herexías. É a típica arrogancia do poder que necesita registralo todo. Bueno, é unha aparente contradicción, sí, pero en realidade responde á filosofía do control absoluto. A ver, explícanos iso. Destruir o coñecimento herese elimina a ameaza inmediata. Eso está claro. De acordo, queimalo e fora problemas. Pero queimar eses documentos tamén significa perder unha vantaxe estratégica incalculable. Ah, xa, o coñecemento é poder. En moeda de cambio, coñecer os pecados dos monarcas, os patróns de rebelión, os pensamentos disidentes. Claro, eso vale a ouro. O poder non se mantén só pola forza física, mantense monopolizando a información. Se destrues un segredo, xa non podes chantaxear a ninguén con el. Podes prever como van pensar os teus futuros inimigos. Exactamente. Gardar o que é demasiado perigoso nunha bóveda oculta é a demostración definitiva de soberanía. O lume, a fogueira, é para as masas. E o arquivo é para os que gobernan. Buf, tremendo. Eso explica por que están tan obsesionados con protexer eses textos a calquera prezo. E esas medidas de seguridade lévanos a outro punto crítico, que é a chave de acceso. Onde a cousa dá un xiro enorme. Porque o texto revela que a chave non é física. Lorenzo explica o ben. Non teñen que atopar un medallón de ouro, nin resolver un rompecabezas. A chave é biolóxica. E xenética, sí. Falcó é o último custodio vivo daquela liñaxe. Necesitan o seu ADN. Para poder desbloquear o sistema en Roma. Confeso que aquí tiven as miñas dúbidas. Apostar toda a seguridade dunha organización milenaria o ADN dunha soa persoa? Parece unha vulnerabilidade inmensa, non? Totalmente. Si Falcó morre mañá nun accidente de tráfico, o acceso pérdese para sempre. Por que asumirían ese nivel de risco operativo? Porque temos que velo dende a óptica dunha sociedade baseada nos dereitos de sangue nas liñaxes antigas. Claro, para eles a xenética é o todo. É a única certificación de lealtade que non se pode cuestionar. Pensa que calquera obxeto físico pode ser robar. Ou falsificar. Exacto. Un código numérico podes extraer mediante tortura. Xa, pero o ADN está ancorado á persoa física e obriga a que o acceso ao bóveda requeira a presenza viva do custodio aprobado. Sí, é volátil, pero garante que ninguén abrirá a porta sen a liñaxe lixida. Entón, por iso, a loxística da novela non é simplemente executalo dende lonxe con francotirador en Sevilla. Non lle serve de nada morto na distancia. Necesítano no tabuleiro, vivo e procesable, aínda que iso implique darlle oportunidades para defenderse. É un risco calculado, asúmeno, polo seu propio fanatismo biolóxico. E esa necesidade de mantelo vivo é precisamente o que permite que poidan chegar a Galicia. A entrada en territorio galego marca unha transición temática moi forte. Sí, a atmósfera cambia radicalmente. Podes casi respirala.
Deixan atrás as estradas do sur e entran na néboa de Lugo. O cheiro a terra mollada, a eucalipto. Ese detalle do sistema de ventilación metendo cherro no coche. Utiliza os sentidos para sinalarnos un cambio de paradigma total. Antes, no coche, analizaban datos no portátil. Era un problema matemático, teórico. Pero, ao entrar en Galicia, o telón descende de golpe. O cheiro a terra húmeda xa che está anticipando que entran nunha tumba. O coche deixa de ser un refuxio en movimento. É unha trampa. Unha trampa mortal, sí. E cando finalmente saen en Santiago, a escena é, arrepiante. Non só polo visual, senón polas implicacións tácticas. A chegada á Praza do Obradoiro. Sí, aparcan as agachadas detrás de San Martín Pinario. É a hora das ánimas. A praza está prácticamente valera. Unha atmósfera espectral. Falcó revisa a arma, pero só lle queda un cargador. E Elena dillo da bomba nuclear, non? Sí, que abrir o arquivo é como detonar unha bomba nuclear no corazón da igrexa. E logo van a praterías a buscar a don Manuel, o arquiveiro. Pensaban que é o seu salvoconducto. E atopan o morto. Apoiado contra o pórtico, coa boca cosida con fío negro, igual que o cadáver de Ourense. Un detalle macabro de oses. E cun estilete de prata cravado no peito, suxeitando o pergamiño que di: el índice está abierto, el custodio ha llegado, que comience la liturgia de las sombras. Brutal. E que este asasinato brutal choca de fronte co que estaban facendo un minuto antes, mirando o móvil buscando mensaxes de Souto, aparcando un Peugeot. Un contraste moi marcado entre o cotidián e o terror gótico. E se conectamos isto coa perspectiva xeral, vemos algo terrorífico. O que? O que implica a nivel logístico. A mensaxe no estilete dinos que a Hermandad sempre estivo por diante. Sempre foron un paso por diante. Tiveron tempo de interceptar o arquiveiro, asasinalo seguindo os seus rituais estrictos, coserlle a boca e deixalo nunha praza céntrica sen que ninguén os vise. Implica que teñan ollos e recursos en cada esquina da cidade. Subliña o feito de que o famoso mapa dos osos, as pistas que seguiron, nunca foi un mapa real. Claro, era un engado dende o principio. Exacto. É un honeypot, un reclamo informático, pero no mundo real. Diseñado como unha trampa de contención. Sí, porque o poder sabe que sempre haberá xente brillante buscando a verdade. Así que, no canto de esconder as pistas, Crean un rastro de migalla supercomplexo. quen logra descifralo demostra ter unha capacidade intelectual que elles consideran unha ameaza. E, paradoxalmente, camiña voluntariamente cara á súa propia trampa. O segredo protésese usando a curiosidade dos investigadores como arma. É unha maquinaria implacable. Enxeñería social pura. En ese momento máximo de desesperación, comezan a soar as campás da torre, pero un toque frenético, manual, e arrástraos ao interior da catedral. A basílica ás escuras, iluminada só polas candeas votivas. E a imaxe máis potente, o botafumeiro oscilando na penumbra. Non para botar incenso, claro. Non, funcionando como un enorme péndulo. Como a machada dun verdugo marcando o tempo que lles queda. É unha metáfora visual incrível do choque temporal que se vai dar. A catedral é o cénic do poder antigo, litúrgico. E xusto aí está Adrián, no trono do arcebispo. A nova garda da Hermandad. Xa non viste hábitos religiosos. Leva un traxe impecable. Descríbese a si mesmo como un home de resultados. Despreza os rituais lentos do seu predecesor Lorenzo. É a forza bruta do século XXI. Detrás del non hai monxes con capas, senón operadores tácticos vestidos de negro e armados. Cuña vantaxe loxística total. Ademais, confírmalles que Souto está na cripta sufrindo torturas. Adrián saca o pequeno frasco para recoller o sangue de Falcó. A situación parece imposible de reverter. Falcó ten un só cargador contra forzas especiais de elite. A resposta típica sería un tiroteo suicida, pero Falcó mantén a calma. Non usa a pistola. Porque sabe que a forza física non serve de nada aí. Entón, que significa todo isto? Pois que Falcó traslada o duelo ao eido digital e dille que programou un Deadman Switch. Un protocolo de home morto cos servidores de Europol. É genial. Se Falcón morre ou se non introduce un código cada poucos minutos no móvil, o servidor libera unha copia cos datos de Elena a Europol. Mapas, coordenadas, todo o funcionamento da Hermandad faise público en 5 minutos. É a liñaxe de sangue milenaria derrotada por un sinxelo arquivo digital temporizado. A maxia da descentralización. E que este xiro reflicte perfectamente a fenda na filosofía da Hermandad.
Adrián criase moderno por usar paramilitares no canto de inquisidores. Pero seguía coa mesma mentalidade. Sí, unha idea centralizada do poder. Necesitaba secuestrar corpos físicos, guardar pergamiños físicos baixo Roma. E Falcó meteos de cheo na era da descentralización dos datos, claro. Non precisas roubar o arquivo físico se publicas a xave na nube para 50 axencias de intelixencia. A transparencia total é a verdadeira bomba nuclear. É o poder da nube colapsando séculos de pedra e segredos. Substitúe a heroicidade das balas poda tecnoloxía. Fascinante. Este fragmento levounos por unha montaña rusa conceptual. Dende logo. Dende a fuxida xeográfica ata o hacking de catedrais e a lóxica perversa de guardar as herexías para usarlas como chantaxe. Toda esta deconstrucción de o mapa dos osos lévame a pensar inevitablemente na nosa propia contorna real. Conta? Isto suscita unha pregunta importante. Canto do noso mundo diario contén esas cicatrices ou bugs dos que falamos? Boa pregunta. Camiñamos todos os días polos cascos antigos, pasamos por ministerios e catedrais e aceptamos a narrativa oficial de cada muro. A idea de que o ocultamento perfecto resida nas imperfeccións da nosa rutina diaria é tremenda. E sobre eso quero deixar unha última reflexión na mesa para todos. Cando entendemos como funciona a trampa dese mapa dos osos, onde as pistas son engados para atrapar os curiosos, que pasa cando un segredo do poder é tan grande que non abonda con censuralo? Que facen tan? E se a estrategia real é filtrar teorías, medias verdades e documentos rotos para xerar un exército de investigadores obsesionados, se cadra, ao tentar atopar obsesivamente a peza final, somos nós mismos os voluntarios inxenuos que o poder precisa para pechar as súas bóvedas definitivamente. Guau! Deixamos esa dúbida palpitando ao ritmo do botafumeiro. Tal cal. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta inmersión profunda polas xeografías da conspiración. Vémonos na próxima análise.